vamos entonces ahora a facer outros puntos, pero xa incluindo outros pasos novos, como os pasos que aprendemos anteriormente. Un dos pasos que aprendemos, que non é o adiante e o picado, eran as patadas. Que as patadas eran, se vos lembrades, eran saltos co pé e ao mesmo tempo facía a rotación dese ollo para facer a patada. Entón, quedamos en que, para que fora máis fácil de memorizar e aprender, levar unha estrutura un pouquiño ordenada. Canto máis desordenado teña os pasos, moito máis complexo de lembrarme, e entonces eu recomendo sempre empezar, sobre todo cando estamos empezando a bailar, unha clase de iniciación, con nocións básicas, acordarse, empezar primeiro co bloque dos adiantes e atrás, que é o principio. Que deixábamos para cambiar de pé? Os picados, ¿sí? Eso o deixamos de último. E que metemos, ahora queremos meter pasos novos, que metemos? No medio. Isto é como se fora un bocadillo, ¿sí? Teño o pan por un lado, o pan por outro lado, e os ingredientes os meto no medio. Insisto, é unha forma ordenada para que eu vaya por bloques e me sea fácil memorizar, pero non quere decir que eu poida meter pasos novos no medio dos adiantes ou picado cambiar de lado, pero iso é moito máis complexo. Entón, o punto que vamos a facer e vamos a combinar coas patadas diante e atrás. E neste caso o que vamos a facer é a secuencia, vamos a facer un adiante, un atrás e vamos a meter dúas patadas diante. Como serían dúas patadas diante? Pois sería facer dúas repeticións diante. Co salto, unha, dúas, vale? Como non hai cambio de pé, ahora que me queda cambiar de pé co picado e volvo a poñer en práctica a utilización dos picados. Un picado ou tres picados. Como antes fixemos un punto con picado, vamos a manter ese picado. Entón, antes facíamos picado por detrás, non? Pois vamos a manter ese picado por detrás. Patada, patada, picado por detrás e cambiaría de pé. Entón, a secuencia inteira sería, empezábamos polo adiante e atrás. Empezamos co hop. Hop adiante, hop atrás. Ahora viñan as patadas. Dúas patadas, e que me falta? O picado. 1, 2, 3, empezo co outro pé. Diante, atrás, dúas patadas. 1, 2, 1, 2, 3, e cambio. Diante, atrás, dúas patadas. 1, 2, 3. Diante, detrás, dúas patadas. 1, 2, 3. Bueno, a facer de costas, para que visualizaréis un pouco mellor, sería diante, detrás, dúas patadas, picado por detrás. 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 E este sería, o que sería despois no baile, que vamos a bailar despois, o segundo punto. E vamos co terceiro. O terceiro tamén vimos un paso que simplemente era camiñar. ¿Sí? Camiñar. Entón aquí vamos a poñer en práctica dúas cousas. As combinacións dos adiantes que sean diferentes. Neste caso vai haber dous adiantes. Eses dous adiantes volnos a unir con dous pasos. Dous pasos para volver co mismo pé. Recuperar o pé. E despois vou a cambiar o paso, o picado. Co picado vou a cambiar de lado. Neste caso, podríamos utilizar o picado por detrás como utilizamos sempre, nos dous últimos sempre, non? Me refiero nos dous últimos. Pero vamos a facer aquí picado lateral. O picado lateral, se nos lembrades, era sin cruzar. Vale? Para que sea un pouco máis sincero. Por qué? Porque aquí nos adiantes, en vez de facer os adiantes no sitio, vamos a facerlos avanzando hacia adiante. Entón, para avanzar, se teño dous adiantes, fago un adiante, o piso acompaña para avanzar, e aquí acabei o segundo, non? Ahora que uno, con dous pasos, teño que volver para atrás. Un paso, recuperei a posición inicial e agora picado lateral. 1, 2, 3. E comezaría co outro pé hacia adiante. Un adiante, piso, hop, un adiante,
paso, paso, 1, 2, 3. Os pasos teñen que vir co paso que estou facendo o adiante e atrás. Ten que coincidir para que despois me coincida ben o picado. Neste caso, como facemos 2 pasos, máis o picado siguen sendo 3, siguen sendo impar. Entón non varía a hora de cambiar de pé. Volvo a repetir. Se vou co dereito, o deste lado, avanzo. Un adiante piso, segundo adiante piso, retrocedo. Co mismo pé, paso, paso, 1, 2, 3. Cambiei de pé, hop, adiante, paso, paso, 1, 2, 3. Vou a facer de lado, para que o vexades como é o desplazamento. Entonces, se empezo co dereito, empezo hacia adiante. Hop, adiante, piso, paso, paso, picado lateral. Este xa me queda para empezar co hop. Piso, hop, diante, paso, paso, 1, 2, 3, hop, diante, piso, paso, paso, 1, 2, 3, acordarse do hop, diante, piso, 1, 2, 1, 2, 3. E este sería o terceiro punto. E nos falta o cuarto. Entón, para o cuarto, vamos a utilizar o outro paso que vimos ao principio, que era o de patadas alternas por detrás con salto. ¿Vale? Sería cruzar a perna por detrás. ¿Sí? Son saltos, hacia un lado e hacia outro. E teño, é moi parecido o de andar, porque ao final dá igual que dea 2 saltos, 2 pasos, 2 saltos, sigue sendo a mesma estrutura. E este vamos a facer primeiro. Como sería o paso simple, estático, no sitio, bailando ca parella, pero vamos a intentar facer un desplazamento dentro do mismo punto, porque tamén o bailo que ten, o bonito que ten o baile tradicional, é precisamente a hora de bailar os puntos, os pasos, que a orientación e desplazamento é bastante importante para que os puntos sean diferentes. Entón vamos co punto. O punto ten un adiante, un atrás, 2 patadas alternas e o picado para cambiar. Entón sería diante, piso, atrás, piso, 2 patadas, e me coincide o picado por mesmo lado e empezo co outro pé. Diante, atrás, 2 patadas e 1, 2, 3. Diante, piso, tras, piso, patada alterna, 1, 2, 3. Diante, piso, tras, piso, patada, 1, 2, 3. Fágalo de costas, para que vexades como é o cambio. Co dereito, hop, diante, hop, atrás, alterno, alterno, picado. Cambio de pé, hop, hop atrás, patada, patada, 1, 2, 3. Hop adiante, piso, hop atrás, piso, patada, patada, 1, 2, 3. Hop adiante, piso, hop atrás, piso, 1, 2, 1, 2, 3. Ben, isto sería o punto en sin movimento. Podes elegir facelo así, sin moverse, pero vou explicar como sería un movimento dentro do mesmo punto. Entón, o que facemos é o adiante e atrás o facemos de frente a parella, se empezo co dereito, e agora as patadas alternas por detrás me desplazo hacia o lateral. Entón, neste caso, vou como contrario do pé. Vou para cá, e o picado o fago de frente. E cambio de pé, e agora fago a mesma secuencia, sempre hai que buscar a simetría, fago a outra secuencia con outro pé, e iría para outro lado. Esquerdo, esquerdo atrás, 1, 2, 1, 2, 3. Hop adiante, hop atrás, 1, 2, 1, 2, 3. Hop adiante, hop atrás, 1, 2, 1, 2, 3. Hop adiante, hop atrás, 1, 2, 1, 2, 3. Hop adiante, hop atrás, 1, 2, 1, 2, 3. Fágolo de costas, para que me sabes como tenías que facelo, si me estáis imitando,
na parte de atrás. Entón, dereito. Se vou co dereito, camiña hacia o esquerdo. Cando vaya co esquerdo, camiña hacia o dereito. Entón, dereito. Hop, adiante. Hop, atrás. 1, 2, 1, 2, 3. Hop, adiante. Hop, atrás. 1, 2, 1, 2, 3. Hop, adiante. Hop, atrás. 1, 2, 1, 2, 3. Hop, adiante. Para atrás. 1, 2, 1, 2, 3. E estes serían os 4 puntos que conforman o baile que despois vamos a interpretar ao final. Me queda explicar esa parte de paseo e descanso, que se vos lembrades ao principio comentaba que dentro do baile solto teño distintas partes, como na música igual. Teño unha parte de volta, que na parte de volta que paso vamos a utilizar? Precisamente o picado por detrás. Bueno, pode ser calquera picado, pero neste caso, nesta muñeira que vamos a utilizar a bailar despois, é o picado por detrás. Entón, esa parte de volta, que é o estribillo, o retrouso, iría sempre co picado detrás.